Bueno, primeiro de todo, María Reimóndez, moitas grazas por colaborar nunha cousa como A esta. vos. Espero que esteas levando ben, non sei en que fase estás de todo isto, que levaras ben o confinamento e que leves ben a desescalada, que é unha Sí, situación así non. como máis levadeira, non? Bueno, para min realmente tampouco cambiou moita cousa, non son de tomar cafés nin nada diso, o único de facer deporte, algo así. Pero bueno, que sigo facendo horas moi intempestivas pola mañá, que non me gusta, desde sempre non me gusta cruzarme con xente, entonces non é unha cousa agora desto, pero bueno, quitando Está as ben. cuestións laborais, pois non, non me resulta unha situación complicada, a verdade. O do deporte xa vin nesta recente entrevista que che fixeron o tema do boxeo, que me quedei bastante sorprendido, non tiña nin idea de que practicaras boxeo. Sí, Eh, bueno, por iso me gustou bastante esa entrevista, non? Porque deu para falar de cousas así sí. pouco habituais, pero sí, claro, as persoas somos moito máis do que se ve ás veces públicamente, non? Polas facetas que temos máis visibles. Para quen non nos coñeza, eu son Diego, coordino o Club de Lectura LGTB da Rede de Bibliotecas da Coruña e organizamos este encontro con María Reimóndez colaborativamente co Club de Lecturas Feministas, o cuarto propio, que está por aí tamén integrantes, está Noelia, que é quen o coordina. Bueno, de María Reimóndez pouco vos podemos contar que non saiba de xa, naceu en Lugo no 75, me parece, publicou a súa primeira obra no ano, con 27 anos, que foi Moda Galega, e con 41 e aproximadamente 20 publicacións despois, publicou en aberto, ou deixou en aberto o relato que nos ocupa hoxe aquí, a esencia da cidade, que foi escrito, se non me equivoco, no ano 2010. Pois non Publicado sei porque originalmente... Fíjate, si tienes el si bemol y te pone... son moi caótica para isto das datas, non levo conta nunca, mira, non sabía nin que publicara con 27 anos, porque non, que sempre Eu digo que nin conto, nin peso, nin mido, entón non sei nunca nin en estive que facendo ano. un análise eu sobre eso, restando anos e todo, Fixeches ti a liña temporal, moi ben, está esa, ben que haxa alguén que se dedique a iso. e saíronme esas contas aproximadamente. O caso é que Moi ben. escribiche, según eu vin, escribíchelo con 35 anos, este relato, publicouse nunha obra promovida pola Amnistía Internacional, nunha obra chamada Camiñan descalzas polas rochas, e decidiches liberalo no 2016, con 41 anos, polo Día Internacional contra a Violencia Machista. O sea, elaborouse con 35, liberouse con 41, un acto valente, non? Desde ese momento, desde o 2016 hasta hoxe, tes creo que nove títulos máis publicados, entre os que están, por exemplo, A Dúbida, Corredora, As estacións do lobo ou Fora do normal, que foi o libro que limos nós no Club de Lectura LGTB o ano pasado. A mecánica un pouco do encontro vai ser que vou ir dando turnos de pregunta que temos así un pouquiño pautadas dos clubs de cada club de lectura e despois ao final podemos facer unha ronda libre se alguén lle quedou algunha dúbida a maiores, non? Os beneficios de moderar isto é que poido colarme e facer a primeira. E quero preguntarche, María, se esta é a túa única obra autobiográfica no 100%. Sí, é a única obra autobiográfica ao 100%. Son moi reticente ás biografías, non? Por dúas cuestións, porque ademais é unha cousa que teño bastante reflexionada. A primeira porque o sistema patriarcal ten xa unha tendencia de seu de interpretar todo o que escribimos as mulleres como biográfico, non? Supónse que non temos unha capacidade creativa máis alá da nosa propia existencia. Entón, con todo o respeto que teño a escrita autobiográfica, que me parece moi necesaria, pois sempre me provoca un certo malestar, non? Como se reciben as obras de ficción nesa clave autobiográfica, mesmo cando é evidente que non o son, non? Entón, por esa banda xa me provoca algo de malestar, non? Escribir algo estritamente biográfico. Pero, por outra banda, tamén, creo que isto é ainda máis importante, porque creo que para min falo, e xa digo que teño moito respeto á escrita autobiográfica, que lle vexo moito valor, pero para min sempre hai un risco no biográfico de que quede resumido nada máis a iso, non? Creo que a ficción ofrece un espazo máis amplo
que as historias que escribimos dende a ficción non se poden reducir a isto é o que lle pasou a esta persoa, non? E deixalo aí, senón que, bueno, pues, non temos esa vía de escape, non? Entón, cando escribimos dende o biográfico, para min é importante que trascenda, non? Que non quede só pois en compartir algo persoal, senón que ese texto ten que ser tamén pois iso, ten que ir máis alá, non? Simplemente de contar o que a unha lle pasou, que ten valor en si mesmo, non? Pero, bueno, eu, digamos que escribo máis dende outro lugar e non é habitual que utilice a voz autobiográfica para case nada, non? O sea, para o que é a escrita de ensaio e demais sí, pero no que sería o traballo máis de ficción ou máis literario, pois non. Vale, pues gracias pola resposta. Agora, arrincaría Cookie cunha pregunta dun dos clubs de lectura da Biblioteca Ágora. Onte tivemos unha reunión para comentar o relato que lemos, se léramos algunha novela túa, o Club da Calceta, o ano pasado tamén lemos a Dúbida. A verdade é que este relato gustou moito e sorprendeunos nalgúnas cousas. Bueno, sobre todo sorprendeunos, chamounos bastante atención a conexión que faz entre os corpos e as cidades. Parecenos moi original e, bueno, esa conexión entre as violencias nos corpos, as violencias nas cidades que está presente ao longo de todo o relato e incluso no título. Poderías falarnos un pouquiño desta conexión ou, se queres, de como chegaches a ela? Grazas. Pois, nada, a ti. A ver, aí hai varias cousas. De feito, eu son moi pouco de reler, non? O que escribo, unha vez que está publicado, creo que xa non me pertence, xa paso a outra cousa. Pero hoxe sí que, claro, para este encontro con vos, pois volvín, non? Revisar o relato e fíxome bastante graza ver que menciono un texto do ano 2020, que non que estamos agora, non? Hai un pequeno xogo intertextual e xa non lembraba para nada, non? Que puxera esa... Ben, o tema das cidades, para min os espazos, se coñecedes un pouco a miña obra, seguramente saberedes xa ou xa vos daríades conta de que os espazos son moi importantes para min, non? Sempre que escribo, gústame facelo dende un coñecemento dos lugares onde transcorren as historias, non? Pero aquí tamén digamos, neste episodio da miña vida, os espazos foron moi importantes, non tan importantes como manifesta o propio relato, non? Con esa idea de volver para revivir, pero sobre todo para reescribir, non? E para reinscribirnos nos lugares, non deixar que o que nos pasou en certos lugares nos domine, non? Eu son un pouco así teimuda con esas cousas, creo que aqueles lugares onde nos pasaron cousas negativas ou onde experimentamos violencia, parte desa violencia que nos expulsen deles, non? Entón, para min, un proceso tamén de cura e de aprendizaxe é recuperar os espazos onde aconteceu a violencia. E creo que este texto fala moito diso, pero xa digo que en xeral na miña escrita o tema das cidades, dos lugares onde transcorren as historias é sempre moi importante, non? E aquí, bueno, isto non o contei nunca, pero así que estamos en petit comité falando deste texto en particular. Tamén influí moito que este texto, en realidade, solicitaronmo para, bueno, non este texto, solicitaronme un texto, vou explicar correctamente, solicitaronme un texto dende un grupo de escrita de xente nova ou algo así, xa non lembro moi ben como se chamaba, dende Italia, que estaban facendo pois como a Europa plural ou algo así, non? Entón pedironme un texto no que as cidades e os espazos tivesen unha trascendencia. Coincidiu no tempo coa solicitude que tiven tamén da Amnistía Internacional de Lugo, que foi quen publicou o libro Camiñan descalzas polas rochas, que na que está difícil de atopar, recoméndovolo porque ten uns textos, a verdade, que moi, bueno, para min, dende o poema de Ana Romaní, o resto de textos que integran o libro son todos dignos de lerse, non? Pero, como dicía, bueno, coincidiron estas dúas solicitudes no tempo, entón falei coas dúas partes e propúxenlles facer o mesmo relato para as dúas cousas, non? E é moi curioso que a xente dese club, ou non sei exactamente o que era, non, desa iniciativa, rexeitou publicar o relato. Argumentaba que era moi longo, bueno, unhas cousas un pouco peregrinas.
que para min estaba claro que non eran o motivo real, non? E, bueno, pois o tema é incómodo, imagino, e non lles apetecía publicar un texto deste. Bueno, a min deu un pouco igual, non? Porque xa estaba escrito, realmente, pois, claro, interesábame moito máis o contexto do volume de Amnistía Internacional. Pero, bueno, digamos que foi un pouquiño tamén o enfoque dado pola proposta que me facían dende ese outro lugar, que era traballar pois a Europa das cidades ou non sei que. Bueno, imagino que esperaban outra cousa e foi así que non saiu publicado aí, pero bueno, agora está na rede, pode ler que lle dé a gana sen ter que estar supeditadas ao espazo de ninguén. Interesante iso. Que contas? Sí, hai moitas violencias que non son moi visibles, non? Por arriba das violencias xa experimentadas, bueno, non falamos, eu procuro falar delas, non teño tampouco ningún reparo, non? Tamén falei, cando me preguntou Diego, pois, o tema de publicar e demais, non? Pois todas estas cuestións creo que é moi importante falalas tamén públicamente. Sí, desde logo que sí, que hai que facelo, pero require unha valentía que non todo o mundo ten, facelo así tan abertamente como ti o fas. É de admirar, desde logo que sí. Agora preguntaría a Sara, do Club de Lectura LGTB. Hola María. Bueno, desde nuestro club de lectura también nos ha gustado mucho el relato y nos ha sorprendido como las compañeras la relación entre el cuerpo y la ciudad. A mí personalmente me gusta mucho una frase del final que dice algo así como que las personas que no están a gusto en la ciudad en la que habitan no están a gusto con la ciudad interior en la que habitan. En relación a esta comparación, has recurrido a textos anteriores tuyos y durante todo el relato también a tu pasado. Entonces nos preguntamos si la escritura del relato en sí ha sido lineal o has tenido que hacer saltos para relatar mejor la experiencia del texto. Cando estaba escribindo, refíreste? Sí. Pois, se che digo a verdade, non teño moito recordo da escrita, digamos, deste relato en concreto, non? Xa digo que son moito, eu miro moito cara adiante, entón enseguida esquezo algúns, teño moi boa memoria para algunhas cousas, pero outras realmente xa quedaron atrás e avanzo, non? Pero sí que normalmente este tipo de textos os escribo máis ou menos dunha sentada, non? No tempo que me permiten pois, as miñas outras ocupacións, pero, bueno, ser textos dunha lonxitude limitada, non é como unha novela que sí que estás traballando nela moitos anos, pois sí que son textos que non escribo con grandes interrupcións, non? Eu creo que a interrupción máis grande que ten que ver con este texto é a distancia entre a época na que aconteceron os feitos e a época na que os narro públicamente, non? Obviamente, pois, dentro da miña vida privada, pois non é un evento descoñecido, non? Para as persoas que me coñecen, e, bueno, tamén é unha cousa que queda xa moi atrás, non? Nesta altura. Pero, bueno, sí que o relato foi importante para min escribilo, tamén porque, como dicía, foi solicitado no marco, sobre todo, o proxecto da Amnistía Internacional. Era un libro sobre a violencia de xénero e eu non podía escribir outra cousa que non fose esa, non? Ademais, era un libro, pois, en principio orientado para un público adolescente e para min era urxente, non? Ainda que sabía que iba a ser mesmo incómodo, non? Para moitas persoas ler isto, porque, de feito, pois agora coas redes sociais, pois retomei algún contacto, non? Con compañeiras ou cunha compañeira de instituto, para ser exacta, e, claro, foi moi chocante para ela, non? Ou para a miña familia, pois ler este relato, porque realmente, bueno, ainda que tes un coñecemento un pouco abstracto das cousas, ou ningún, ou viviches iso dende o espazo das persoas que ignoraban, non, a violencia, pois claro, iso provoca un malestar, sabelo moitos anos despois, non? Pero, bueno, eu creo que ese malestar, o malestar é sempre tamén unha fonte, eu sempre digo que a incomodidade é un sentimento moi importante, non, para cambiar, cando nos sentimos incómodas é porque necesitamos movernos, non? E moverse sempre é bo. Entón, bueno, tamén habe procesos de reconciliación, non? Para algunhas persoas co que pasou. E esa eu creo que foi a distancia e digamos, o aspecto máis complicado de escribir este relato, máis que despois digamos, o feito, mero feito de escribilo en si mesmo, non? Aí sí que tampouco houve grandes interrupcións, eu sabía o que quería contar, porque son todo cousas que aconteceron, non é como cando estou escribindo ficción dende outro espazo que documentar, aí sí que hai moitos procesos, digamos, máis longos.
aquí sí que tiña claro pois, que quería contar e como. Non? Ou seja, que o que, digamos, o proceso creativo deste relato autobiográfico non che resultou máis complexo de elaborar por ser autobiográfico. Non, resultoume complexo que dicía, primeiro ese aspecto máis de pudor, non? De pudor, máis que de pudor, non pudor por min, non? Claro. Sino polas persoas, digamos, próximas que tamén se van ver un pouco expostas aí, non? E despois, bueno, sempre sí que é certo que en calquera cousa que escribo, incluído este relato, para min é moi importante a forma, non? Ou seja, non é meramente contar o que pasou, sino facelo dunha maneira que sexa relevante e que sexa literariamente pois, interesante tamén, non? E para min esas dúas cousas teñen que coincidir sempre, non é só, a escrita non é só unha historia, historias, todo o mundo ten historias para contar, non? A cuestión é saber escribilas e saber utilizar os recursos literarios que temos ao noso alcance para chegar ás outras persoas, non? Entón, aquí sí que, bueno, por os accidentes que comentei antes desta cuestión das cidades e demais, e que tamén, como dicía, as cidades no meu proceso vital foron moi importantes, non? Para min sair de Lugo en certo momento da miña vida foi unha especie de salvación, non? E de ruptura cunha circunstancia vital moi complicada que se seguise en Lugo, pois sería moito máis difícil de xestionar, non? Entón, para min estaba claro que as cidades tamén eran parte, non, da historia. Xa. Vale, pois agora iría Noelia do Club de Lectura o cuarto propio. Miña amiga Noelia. Que tal? Moi ben, que tal? Tamén moita gracia verte por aquí, sabes? Tamén rodeada. Sí, sí. Bueno, pois nós tamén lemos o relato, tamén nos gustou moitísimo. Como se hai moitísimas preguntas, a nosa pregunta vai un pouco máis aló do que o relato, a mellor vamos a interrumpir un pouco centrándonos no relato, pero bueno, que nestes últimos anos, donde dentro do mundo do cine, do teatro, a música, a literatura, é dicir, de toda a cultura, actúa en contra das violencias machistas, como valoras ti, é dicir, esa participación do mundo da cultura, e que impacto crees que está tendo na sociedade? A ver, eu non sei se entendí moi ben unha parte que dixeches polo medio, porque eu non creo que a cultura traballe en contra das violencias machistas en xeral. Eu creo que a cultura pois é un elemento máis que conforma o imaginario e como tal conforma por defecto o imaginario patriarcal, non? Incluso cousas que se escriben que nos venden como supostas novelas feministas, eu teño moitas dúbidas, non, de que realmente estean poñendo en cuestión as bases do pensamento patriarcal ou heteropatriarcal, para ampliar a cuestión. Entón, claro, eu creo que aí hai unha tensión permanente, non, entre digamos, para falar da literatura escrita hexemónica, que é unha escrita pois, que defende os valores dominantes, os valores heteropatriarcais, e aquelas que nos situamos pois, en contraposición con iso, que estamos intentando crear un imaginario distinto a partir do cal podamos establecer outro tipo de relacións na sociedade, non? A literatura, o cinema, o teatro, igual que calquera outro espazo de relación humana, van conformando pois eso, o imaginario, non? Que ao final é o que está na base de todas as violencias, porque eu creo que no relato tamén se fala disto, non? De como realmente a violencia empeza na construción de quen ti és, na construción de como deben ser as relacións íntimas, neste caso, e todo iso, pois claro, ven dado pola literatura, pola música, polo cinema, polo teatro, aí é onde aprendemos realmente, aparte do que observamos pois, na nosa familia, na nosa contorna, digamos, próxima, eu creo que realmente o imaginario onde máis funciona é a través diso que se chama o entretemento, non? E que inclúe pois, os programas tipo Sálvame, que inclúe todo tipo de cuestións, non, da televisión, de cousas as que non lle damos moito valor, con moita importancia como cultura, pero que en realidade están transmitindo todos os días patróns de ser homes, de ser mulleres, non, moi estereotípicos. E claro, eu sempre digo que
que é moi importante traballar nese campo, non? Porque é a maneira que temos de asimilar os papéis de xénero sen ser realmente moi conscientes diso, non? Eu ás veces, por exemplo, creo que houve algún club que leu A Dúbida, non? Cando falo deste texto que fala do tema das agresións sexuais a menores, entre outras cousas, moitas veces din, pois é que é un tema que non se trata nada, non, na literatura, eu sempre digo, non, trátase moitas veces, pero dende o punto de vista dos agresores. Axúdanos a dicir, a literatura, o cinema, está normalizando unha serie de comportamentos que serían impensables se non houvese esa normalización. Se deixásemos de ver como unha historia moi bonita Lolita, pois o mellor estaríamos noutro mundo, non? De outro tipo de tratos ás menores, pero seguimos vendo todas esas historias como algo maravilloso. Un libro que se acaba de publicar moi recentemente en galego que permanentemente cuestiona os relatos das vítimas das agresións sexuais, non? Entón, a min preocúpame moito que libros como ese, que acaba de publicarse, estamos no ano 2020, non reciban un meneo crítico e un rexeitamento social de cara, non? Iso, a min preocúpame, non, esta cuestión, porque a ver como somos capaces de chuchar calquera cousa, como ven empaquetada como literatura ou como cinema ou como teatro, chuchamos cousas que se te paras a pensar un pouco de maneira crítica, ao final o único que están facendo é reforzar pois ideas de que as mulleres somos as nosas inimigas, de que temos que competir por un home, de que as menores minten, de que se sofres unha agresión sexual xa te tes que suicidar porque non hai máis para que poidas facer na tua vida. Bueno, todo este tipo de estereotipos patriarcais, non? Que eu creo que estamos moi lonxe de superar aínda, que aínda estamos escribindo as autoras que facemos tendo un enfoque feminista, dende unha ollada máis crítica, non, de profundidade, temos aínda moito traballo que facer aí, non, para cambiar ese discurso. Bueno, non sei, as lectoras, todas as instancias, a crítica, todos os elementos que conformamos os sistemas literarios, non, que ao final somos unha comunidade complexa de persoas. Moito queda por facer aínda, efectivamente. Pois Sira, de Café con Libros. Tócame. Hola, María. Que tal, Sira? Moi ben. Sorprendeunos que fora autobiográfica, verdade? Con todo o que levamos lido teu, e non saber deste texto e desta experiencia. Pero nós tivemos tertulia esta semana, tanto el luns como no grupo do martes, e nos dous grupos destacaron o papel da nai. Neste caso, como catalizadora, como unha peza chave a hora de tomar consciencia da violencia que estaba a sufrir, non? E como tratas nas túas obras sempre esta necesidade de crear rede de apoio, Amanda, non? As amigas, esas relacións que fan que poidas salir desa situación de violencia na que calquera pode verse inmerso, da igual un pouco idade, experiencias previas e demais. Queríamos un pouco preguntarte sobre isto. Sí, eu creo que, como dicía antes, hai moitas violencias dentro da violencia, non? Unha delas é estado illamento, non? Como comentaba antes, pois un dos estereotipos patriarcais máis estendidos é que as mulleres somos as nosas piores inimigas, non? Entón, sempre se nos representa de maneira antagonista ou as máis son terribles e son os culpables de todos os traumas da súa descendencia. Bueno, unhas figuras moi planas, non? Levamos toda a nosa vida lectora pois asimilando, xa digo así, citando sin máis ese tipo de cuestións. Eu creo que é moi contradictorio porque realmente o patriarcado é unha ficción poderosísima, porque se te paras a mirar a realidade daste conta de que é bastante contradictorio co que experimentamos no día a día as mulleres, non? Eu teño clarísimo que se as mulleres saímos adiante porque hai outras mulleres que nos apoian, porque vivimos nunhas estruturas que son totalmente anti nós. Entón, creo que calquera de nós, se algunha vez tivemos un problema, seguramente que nos apoiou foi outra muller, non? Non ten por que ser necesariamente cun vínculo sanguíneo ou de cohabitación, pero sí polo menos eu iso é a miña experiencia vital máis forte, non?
É unha experiencia vital que teño do traballo en cooperación ao desenvolvemento, que me marcou e me segue marcando moitísimo, pero tamén aquí, non, na miña, bueno, como se ve no relato, pois dende a miña adolescencia, mesmo dende a miña infancia, non, as relacións con outras nenas, con outras rapazas, coas mulleres da miña familia, cada unha pois da súa maneira, non? Pero para min é moi importante poñer de manifesto como na vida real somos as mulleres as que nos apoiamos as unhas ás outras, non? A que está desequilibrada é a literatura patriarcal que escribe uns relatos que non se corresponden coa realidade da maioría das mulleres. Sempre, xa digo, ese tropo de que as mulleres somos as nosas piores inimigas, que as máis son todas unhas, bueno, pois en fin, culpables. Nunca son mulleres que teñan unha vida por si mesmas, por exemplo, non? Están aí sempre ao servizo un mártires para. Entón, bueno, a min interésame moito e un tema que ademais sei que ti coñeces, non, o ciclo dos elementos, tamén as relacións materno-filiais, non? Son moi importantes, non sempre son relacións fáciles, nin positivas, en algúns casos, pero sí que son bastante máis complexas, non, do que se nos fixo creer ata agora en moitos dos relatos que se nos foron contando, non? Entón, para min é moi importante, xa non só por experiencia vital, senón tamén dende o punto de vista da literatura, poñer sobre o papel pois, cousas das que non se nos fala e que están aí e que é moi importante recuperar para crear outra narrativa, non? E outro discurso e outra maneira de vernos as mulleres como colectivo e como persoas individuais. Moitas grazas. Interesante todo. Que curioso. Do Club de Mesoiro, Marta Elena. María. Hola. Mira, a nos gustou moito o relato, de feito, chamounos a atención que sendo tan curto nos dese tanto para falar e reflexionar. E nada, a nosa pregunta é pues, que nos gustaría saber como este relato que é autobiográfico está escrito en terceira persoa, así con esa distancia. Por qué? Pois é unha boa pregunta. Imagino que ten que ver tamén coa distancia do tempo, ten que ver tamén co que aparece ao final do relato, non? É un relato escrito para, non é un relato escrito para min, é un relato escrito para outras persoas. Entón, imagino que dende ese punto de vista me resultaba máis práctico, vamos a dicir así, escribilo en terceira persoa, non? Ainda que eu si estou inscrita en primeira persoa nun tempo distinto, non? Nun suposto libro que teria que estar publicado agora, non? Sobre as cidades. Entón, era un pouco xogar tamén, creo que ten que ver co que falei ao principio, non? Intentar sair desa idea de que o biográfico é algo que só te afecta a ti, e que non ten trascendencia para o resto da xente, que o contas como unha especie de terapia ou algo así, que está moi ben escribir como terapia, quero dicir, non vexo nada criticable nesas cousas e podes axudar a moita xente dende esa perspectiva, pero non é a miña, non? Entón, eu creo que dende ese punto de vista era importante tamén polo que digo, pola distancia, non? Eu, cando escribín o relato, xa non era adolescente, e polo tanto creo que hai unhas distancias aí moi grandes tamén entre obviamente, pues, forma parte de min, non? Digamos que sigo sendo esa mesma persoa e unha continuidade, pero xa non estou nesa situación para poder narrala en primeira persoa tampouco. Vale, gracias. Sí, de feito, quedeime co detalle de que non é ata a páxina 18 do relato que falas en primeira persoa. Ata ese momento é sempre na terceira. Claro, que é unha cousa tamén... A ver, hai que ter en conta que cando ese relato foi publicado, eu xa era unha autora publicada. Entón, se eu escribise o relato en primeira persoa, sería menos autobiográfico, porque unha primeira persoa pode ser un personaxe. Entón, a min interesábame tamén, en certo punto, deixar claro que son eu quen está escribindo, son a autora quen escribe, e de feito, algunha vez que teño traballado en institutos con este relato, que é curioso porque non me chaman habitualmente, non, para falar del, pero algunhas veces que leen varios textos, sí que as adolescentes preguntaban insistentemente, pero hai algún texto que sexa biográfico? Eu sabía que se referían a este, claro, porque
é unha maneira de provocar tamén esa reflexión, non? Incluso ti, que eres unha persoa que estás no espazo público, eres unha muller que ten unha trayectoria, etcétera, tamén tes unha historia persoal detrás, non? E creo que iso que se traballa mellor tamén dende esa óptica, non? E para min era importante, como dicía antes tamén, dende o punto de vista do literario, pois que a persoa que vai lendo acompañala ata chegar a un punto no que sí que se di explícitamente son eu, non? Quen está escribindo isto. Porque senón, o sea, teño escrito moitas cosas en primeira persoa, obviamente non son eu, non? Quen está narrando. Desta maneira, curiosamente, queda moito máis patente que son eu quen escribe, porque está escrito en terceira persoa. Sí, e impacta, porque además dilo en 2 palabras e impacta como máis, iso é certo. Agora, irían Ángela e Mercedes do Club de Lectura de Estudos Locais. La pregunta nuestra la formulo yo, pero se le ocurrió a una compañera del Club de Lectura. Es relativa a los números que pones al lado de en tratado sobre a esencia da cidade, Reimóndez 2020 16, Reimóndez 2020 48, 2020 32, perdón, y 2020 48. El significado, preguntaba la compañera por el significado de esos números. A ver, que pensades? Eu devolvo-vos a pregunta a toda a xente que estades aquí nesta xuntanza. Que vos parece? Xa o dixeches antes. Claro. Descartamos a clase bibliotecaria porque podemos ter pistas, non? Teñen a súa teoría, digo eu como coordinadora deses clubs, os meus alumnos teñen a súa teoría. Ángel, cal era a teoría que pensábamos nos cando lemos? Me parece que era la evolución de ella en cuanto al tiempo, ¿no? Desde el inicio del relato, que es con esa edad, al tiempo que transcurre en su vida. Sí, un pouco pensábamos que escribías desde esas idades. A primeira parte era desde os 16, a segunda desde os 22, penso que era, despois viñan os 48, non? Sí. Sí, no, a ver, sí, pone primero 16, 32 y el último 48. Bueno, a verdade é que estes son os momentos que me fascinan, dos encontros coas lectoras e cos lectores, porque tedes a capacidade de sacardes cousas aos textos, que iso é o xeñal da escrita, non? Que claro, os textos só cobran vida cando os len outras persoas e fan as súas interpretacións. Bueno, en realidade pareceme estupendo que chegasedes a esa conclusión. Estou super animada con esta teoría. En realidade, dende a miña perspectiva, son os números de páxina, non? Dun suposto libro, que eu son moi dada a esas cousas, e quen coñece a miña obra sabe que me gusta moito traballar con citas de cousas que non existen, e con libros que supostamente foron publicados pero tampouco existen. Gústame moito facer ese xogo así de despistar a xente. Entón, eses fragmentos supostamente son un libro que eu escribiría, que estaría publicado no ano 2020 sobre a esencia da cidade. Unha teorización sobre a esencia da cidade, e eses serían os fragmentos tirados das distintas páxinas, non? Pero, bueno, a vosa teoría ten moito máis intriga. É que quedaba perfecta, porque pensamos que todos pares era por algo. Bueno, porque eu son moito dos números pares, era por iso. E logo fomos a Wikipedia a buscar o ano de nacemento e xa se nos caía a teoría, pero bueno. Sí, xa tería que escribilo no futuro, claro. Bueno, pois agora Ana, do Club de Lectura Durán Loriga. Sí, hola María. Hola. Eu son do Club de Adultos da Biblioteca Infantil e Juvenil. E, bueno, nos comentamos un pouco no relato, sobre todo, creo que foi a personaxe de Carlos o que máis dúbidas centrou, non? Sobre todo
o mellor intentar entendelo, non? Comprender como se pode chegar a esa situación, non? E a exercer esa violencia. Bueno, unha pregunta podría ser se igual abarcar este tema e desmontando un pouco dende a perspectiva do home non podería ser tamén bastante útil, non? Como se pode chegar a esta situación? Bueno, eu creo que o problema que temos é que sempre estamos intentando entender os homes, non? Sí. Que se nos inculca iso a todas horas. Mesmo cando estamos lendo un relato de violencia contra un adolescente, estamos pensando no home. Eu creo que isto xa nos debería dar un pouquiño que reflexionar, non? Como lle damos a volta ás cousas ata o punto de facelos a eles protagonistas dos relatos que ni sequera lles pertencen, non? Creo que unha cousa é traballar pois, o tema das masculinidades, a orixe das violencias nos rapaces, nos homes, como se construen. Todo iso é un tema moi importante e de traballo moi meritorio e que creo que os autores, homes, non están traballando, que o mellor se cadra, non? Sería o traballo importante que teñen que facer eles, pero non eu. Non é o meu traballo facer iso. Non é o meu traballo entender por que me golpeaba un rapaz de 15, 16 ou 17 anos diante de outras persoas en que ninguén fixese nada. Creo que esta é outra capa máis de violencia que experimentamos as vítimas, os superviventes de violencia en todos os momentos, porque temos que pensar que o discurso dos agresores é o discurso dominante. Eles xa teñen toda a comprensión da sociedade. Pensar o que acontece coas agresións sexuais. A quen se pon en dúbida? Quen ten xa a comprensión da sociedade de partida? Eles. Eles son os que teñen a simpatía social. Bueno, pois iso é porque o estamos construindo, como dicía antes tamén nas lecturas. O feito de que leamos permanentemente cousas escritas por homes, protagonizadas por homes, co punto de vista dos homes, fai que acabemos asimilando a súa visión das cousas, non? Entón, a escrita das mulleres tamén ten esa función de romper eses patróns, non? Entón, home, pareceme interesante o debate social de por que os rapaces se converten en agresores. Podemos telo, se queredes, non? Pero, porque tamén, claro, a representación da masculinidade nos absorbemos e xustificamos os seus comportamentos, que absorbemos os comportamentos da feminidade e eles absorben os da masculinidade. Podo vos poñer un exemplo coa literatura moi sinxelo. Cando escribimos literatura infantil, protagonizada por nenas, unha das leccións máis importantes que aprenden os rapaces é que eles non sempre teñen que estar no centro do relato. E isto que parece unha cousa absurda, pensade como se reproduce despois na violencia. Os homes están afeitos a ser o centro do relato e cando non o son, entón reaccionan polas vías que a sociedade lles foi ensinando, non? Entón, é moi importante, xa digo, depende un pouco das idades, pero cando vas avanzando a certas idades, xa lles chama atención e mesmo lles molesta a algúns rapaces que os libros estén protagonizados por nenas. Cuidado. En a adolescencia igual, no momento en que les saen do centro do relato, séntense superagredidos. Isto é algo que pasa, por exemplo, co Club da Calceta, foi unha batalla infinita, non? E orixe de moitas violencias tamén ao redor dese libro. Entón, claro, volvelos a poñer a eles no centro mellor non é a mellor estrategia. Hai que traballar as cuestións, non? Que por que se chega aí, pero é moi importante que os rapaces tamén aprendan que non poden estar sempre no centro do relato, no centro das historias. Iso xa é unha aprendizaxe e unha desarticulación do discurso patriarcal tremendo, non? Entón, claro, a mí preocúpame como cando alguén comenta pois ao redor do Club da Calceta, claro, e por que son 6 mulleres? Pero vamos a ver, quero dicir, se vivimos nunha sociedade no que o 50% máis ou menos das persoas somos mulleres, que ten de extraño que un libro estea protagonizado por 6 mulleres? Bueno, xa nos indica algo, non, da sociedade na que vivimos. Pois isto é un pouquiño igual, non? É importante tratar esa construción da masculinidade e por que se chega aí, pero, claro, que iso centre o relato, o debate sobre o relato dunha víctima, se cadra temos... Claro,
é fundamental o testimonio, por exemplo, neste relato, o que me refería máis que nada era un pouco igual a análisis, o que decías, non, das masculinidades e demais, tamén pode ser necesario, obviamente. Claro, pero non che parece que é necesario que os homes empecen a escribir un pouco sobre ese tema? Sí, Porque, a ver, as novelas que lemos, os relatos que lemos dos homes, eu admito que leo moi pouco, escrito por homes, vale? Entón non teño moito criterio, pero nos 20 anos que pasei lendo Señores, non detectei unha grande crítica á masculinidade no que escriben. Non, ese é o problema, sí. Entón, eu non vou cargar aínda por riba, non, coa responsabilidade de reescribir a masculinidade, ou sea, quero dicir, bueno, pues en algúns casos sí, en outros non, pero creo que a responsabilidade nese caso tamén é dos autores. Entón, volvendo ao que preguntaba antes Noelia, creo que este é un dos problemas que teñen os sistemas literarios. Os homes copan a maior parte do espazo de publicación, sobre todo se estamos falando de novelas, de narrativa, e claro, reproducen e reproducen, non? E as mulleres estamos xa nun espazo moito máis pequeno, porcentualmente, dentro diso hai moitas que tamén están apoiando pois, unha visión patriarcal das cousas, entón cada vez o espazo máis pequeniño, non? Entón se cadra, os que teñen que mobilizarse son os que están no espazo máis grande. Que ben. Agora Vanessa do Club de Lectura da Biblioteca Fórum. Hola, moi boas, María. Hola. Dentro do Club dos martes pásanme a seguinte pregunta. É moi concretiña, vai referida á páxina 26, concretamente onde dis porque a cidade que levamos dentro transmútase e adáptase a calquera espazo. As persoas que non están a gusto onde viven, con excepcións de conflito aberto contra elas, adoitan non estar a gusto coa cidade interior que habitan. Entón, a pregunta é, quere dicir isto que esas persoas non foron capaces de superar o seu pasado? É dicir, están nun corpo ou cidade pechada, por tanto a súa cidade interior nin transmutou nin se adaptou ao novo espazo, porque non tiveron maneira de fuxir. E disto deducimos que entón a cidade interior de María transmutou e adaptouse á nova cidade aberta de Vigo. No, eu creo que aí estaba falando de outra cousa. Estaba falando de ter o privilexio de poder transmutar os teus espazos, é dicir, a min, para ver se explico con un exemplo moi simple, irrítame moito a xente que se frustra co clima, non? É unha cousa que non podemos cambiar, entón estamos como proxectando permanentemente no que fai mal, o que non sei que, este tipo de proxeccións irrítame moito, non? E cando unha persoa está permanentemente proxectando e proxectando, é que esta cidade é moi fea, claro, vivo en Vigo, que ten a fama de lo peor, entón, esta é unha cousa que me irrita moito, porque eu creo que as cidades, aparte das desgrazas urbanísticas que tiveron que padecer ao longo do tempo, das cales non son responsables máis que as instancias políticas que o permitiron, pois non son pedras, non? Son as persoas. Entón, cando estamos proxectando, digamos, a nosa insatisfacción sobre un espazo ou sobre que chove, o sea, sobre cousas que son alleas a nós, aí, pois, hai como, para min hai algo que no teu interior non está como debera, non? Pero nesa frase o que tamén intentaba explicar é que ás veces eso é unha cousa, o de proxectar, e outra cousa é que ti vivas nun ambiente hostil. Entón, un ambiente hostil, obviamente, se eu vou sair á rúa e vou ter un acosador que está todos os días agardando na esquina da miña rúa, o mellor teño que marchar dese espazo, non? Que foi o que me pasou a min, necesito marchar. Ou se son unha persoa trans, todos os días son agredida pola rúa, entón non é que eu estea proxectando, sino que estou vivindo nun espazo que fai imposible, non? A miña existencia. Entón, hai unha hostilidade que non é a miña proxección sobre o espazo, senón que o espazo mesmo, obviamente, o espazo as persoas, non o espazo as pedras, non? O espazo mesmo fai imposible habitalo, non? Entón, a iso me refería nese fragmento do relato, non? A esta reflexión sobre as dúas cousas. Claro, moitas veces, pois iso, estamos proxectando sobre unha cidade, sobre un sitio, e que non me gusta nada, eu que sei, non me gusta nada Galicia, que non me gusta nada, non sei que, ao final realmente son cousas que non teñen nada que ver con ese lugar, sino coas túas relacións, con como estás ti contigo mesma, pero que ao mesmo tempo tamén hai espazos que son inhabitables por cuestións graves, non? Por cuestións de violencia que fan imposible que ti poidas estar
Eu que sei, pois imagina que eres unha persoa LGTBI, que vives nun lugar con moi poucas relacións fora da tua familia, por exemplo, agora no confinamento, non? Eres unha persoa adolescente, estás nunha situación moi hostil, non é que ti estás proxectando nada, que non che gusta estar na tua casa con esa familia que che tocou, senón que realmente estás sufrindo unhas violencias que fan que ese espazo sexa inhabitable para ti, non? Entón, ese fragmento, digamos que condensa estas dúas cousas. Moi ben, graciñas. Agora Maru, do Club de Lectura de Ágora. Boa tarde, María. Hola. Hola. Na sesión que tivemos do teu relato, as participantes mostraron as mesmas inquietudes e curiosidades que xa se foren expoñendo, pero ao final derivamos nunha dúbida ou un debate. Alguna vez somos capaces de reinventarnos, de regresar ao carón a nosa historia, ou é algo que sempre vai resoar no noso presente? Eu non son moito de deixar, senón máis ben de transformar, non? Que é un pouco do que fala o relato. Eu creo que todas as cousas que experimentamos seguen formando parte de nós, non? É un pouco tamén a idea do corpo, das cicatrices, da cidade, non? As cidades todas levan a súa historia. Antes falaba de Vigo, que sei moi feo, que sei non sei que, bueno, non estou de acordo porque a mí me encanta, pero claro, unha cidade que leva a súa historia de, pois iso, de mala planificación, de moitísimas cousas, non? Entón, eu creo que para min non é tanto a disxuntiva de se deixar atrás ou deixar de lado, senón como somos capaces de transformar o que nos pasa nalgo que sexa útil para a vida, non? Útil para nós, útil, no meu caso, como persoa que ten un mínimo espazo público, útil para outras persoas, non? Creo que se nos quedamos simplemente en que, bueno, que me pasou isto, que me pasou outro, non? E teño que superalo e queda aí nada máis a cousa, e non aprendemos nada, pois estamos perdendo unha oportunidade, non? Porque tamén creo que é un impulso grande para sair das situacións. Eu, ás veces, cando estou nunha situación moi complicada, e por desgraza na vida teño estado en moitas por diferentes cuestións, ás veces pode ser un pouco absurdo, pero no momento no que estou vivindo esa situación axúdame a pensar que vou aprender algo dela, non? E que vou ser capaz de transmitir despois algo sobre isto que me está pasando, que agora me pode resultar bastante difícil de soportar, ter sempre esa esperanza de transformalo noutra cousa, non? Falo moitas veces da ira, non? Nesa entrevista que antes comentaba Diego, precisamente a ira productiva para min é iso. Pois cando eu estou convivindo con mulleres que están en situacións de pobreza moi extrema, en situacións de violencia moi extrema, iso provócame moita ira, non? Non vou dicir impotencia, porque sí que estou con elas facendo algo, pero acompañándoas máis que nada, pero sí que me provoca moita ira, non? Contra o sistema que produce esa situación. Entón, que fago con iso? Pois procuro transformalo noutra cousa, non? Procuro transformalo, pois no meu caso, en escribir, ou procuro transformalo en mover xente, en poñer cousas a andar, porque senón o que vivimos realmente queda aí como unha ferida, pois, bueno, pois ás veces sen curar, non? Eu creo que máis que nada é iso, aprender e transformar, non? Transformar o que nos pasou en aprendizaxe, unha cousa que tamén comento no relato e que me perturba moito, dúas cousas. Unha é que ninguén nos ensina realmente a detectar os sinais da violencia antes de que aconteza, ninguén nos fala, é como o dos partos e os embarazos, non? Que ninguén conta, eu nunca estiven embarazada nin parín, pero son bastante observadora de certas cousas, non? Creo que tamén é o mesmo, non contanche unhas cousas, tamén te contan realmente a dor de parir, o desgarro, as consecuencias que ten para o teu corpo despois, bueno, moitas outras cousas que non se nos contan, non? Bueno, pois igualmente no tema da violencia, cando ves sobre todo as adolescentes, non? Cando empezan a establecer relacións pois máis do íntimo, eu creo que siguen sen ter, bueno, vale, que non me mires o móvil, agora hai máis campañas, máis sensibilización e tal, pero hai moitas cousas que non vemos porque non sabemos que temos que mirar aí. É o que falábamos antes, por exemplo, das agresións
sexuais. Sabemos que as persoas que nos agreden, polo xeral, son persoas coñecidas, non? Son homes da nosa contorna. Pero cal é o discurso público? Non vai a soa pola noite, non andes con persoas que non coñeces, etc. Entón, ao final, están sempre despistando, non, a nosa atención. E creo que iso, cando ti tes o coñecemento propio no teu corpo, non, de como chegaches a esa situación de violencia, unha maneira de transformalo é reflexionando e compartindo, non, con outras mulleres para que non teñan que pasar todas polo mesmo proceso que pasaches ti. E a segunda cuestión é o instinto, non? Que se nos ensina a non escoitar o noso instinto. Entón, caemos unha e outra vez en situacións semellantes porque se nos di que, bueno, pero esta situación non é como a anterior, cando ti sabes perfectamente que xa hai cousas así aí que sí son como as anteriores, non? Entón, creo que ese é un proceso para min, xa digo, de transformar o que che pasou nalgo diferente, non? Non tanto de extirpar, eu creo que non podemos extirpar as cousas que nos pasaron, sexan boas ou malas, non? E a violencia que padecemos creo que está en nós, como que digo, como corpo, non? Por iso así me horripila tanto todo este tema das operacións de estética e demais, non? Porque o corpo tamén conta as súas historias, as súas transformacións, non? Cando pasa o tempo, cando nos facemos maiores, tamén forman parte diso. Entón, non podemos deixar atrás, non? O caso é que nos acompañe para axudarnos a afrontar o que temos ao noso arredor e o que temos por diante, non? Moitas gracias. Pois agora a pregunta do Club Virtual, María. Hola, ¿qué tal? Hola María, gracias por Hola. el relato. Voy a hacerte una pregunta en nombre del Club Virtual. En parte ya la has contestado ahora a Maru. A ver, la pregunta iba un poco más allá del relato, ¿no? Iba un poco más en plan el punto de vista desde los adolescentes. Comentas en tu relato que tú oíste hablar por primera vez de violencia de género en la universidad, pero hoy en día hay muchísima información, vamos, en cualquier ámbito, o sea, tenemos muchísima más información y entiendo que en los colegios también habrá mucha más información. Entonces, un poco desde tu punto de vista, que valorases por qué actualmente sigue habiendo tanta violencia. Si influye en las series, si influye la música, qué puede influir en los adolescentes para que sigan por el mismo camino, con mucha más información. Bueno, creo que información non é o mesmo que experimentación, non? O sea, podemos ter moita información sobre certas cousas, que é moi importante, non? Porque, obviamente, eu naquela altura xa non é só que non soubese nin o que me pasaba, senón que tampouco había ningún apoio. É dicir, dentro do instituto, como se conta no relato, eu era rara, el era el chico problemático, quero dicir, ninguén con actos que pasaron dentro do centro de ensino, dentro do centro, non fora na rúa. E ninguén levantaba unha cella. Bueno, eu creo que esa situación agora espero, non? Que sí que se transformase e que sí que haxa outra sensibilidade nos espazos do ensino, nos espazos onde as adolescentes e os adolescentes conviven con persoas adultas. Pero o certo é que os modelos de masculinidade, de feminidade, non se transforman. Transformanse moi lentamente e con moitas resistencias. Eu vexo tamén, bueno, podémoslo ver perfectamente tamén co tema do bullying ás persoas LGTBI, non nos institutos. Calquera persoa que cruce o estipulado polo xénero, sobre todo na adolescencia, que é o período da vida no que estamos intentando buscar quen somos, non? Entón estamos intentando aferrarnos a algunha verdade, porque está cambiando todo, está cambiando o corpo, está cambiando quen somos, Entón, é como un momento da vida no que necesitamos aferrarnos a algo. E, por desgraza, moitas veces o que nos aferramos son os patróns de xénero que nos dan como algo seguro, non? Entón, iso é o que xenera a violencia, claro, o sea, senón, é o que falábamos antes, se os rapaces non teñen máis modelos de masculinidade que os que se lles están presentando masivamente, e as rapazas, igual, modelos de feminidade, pois non lle pode sorprender a ninguén que teñamos situacións de violencia, non? Porque son modelos de
importante o traballo que se fai dende isto que chamamos o entretemento. Se vos parades a mirar calquera programa de público masivo, tipo Mujeres, Hombres e Viceversa, eu falo sempre destes temas coas adolescentes e cos adolescentes nos centros, e, bueno, para min o positivo é que hai moitas e moitos que resisten a iso, non? E que están facendo un contradiscurso tamén, porque ás veces creo que temos tendencia a estigmatizar, a min encántame as persoas de todas as idades, non? E teño a sorte de, a través da escrita, de convivir coas que teñen 8 anos a das que teñen 99. E creo que o período da adolescencia está moi estigmatizado, non? Ás veces non somos capaces de comprender a complexidade, non? Das situacións que viven, e tamén é un período da vida no que todo é moi intenso, non? Entón, bueno, é máis importante o acompañamento e o traballo de mediación, pero temos un monstro moi forte, non? Que son eses papéis de xénero que, ademais, claro, interesan moito para vender, non? Pues vender cousas de chicas e de chicos, o sea, son unhas maquinarias moi potentes que temos que traballar no día a día e cada quen dende os espazos onde estea para ir desmontando, porque senón, a ver, o extraño é que non sexamos todas, non, mulleres estereotípicas ou homes estereotípicos, porque se nos guiamos un pouco polo que vemos ao noso arredor, quitando as relacións máis próximas que poidamos ter ou pois iso, os produtos culturais que busquemos, non, máis activamente para desfacer esas estruturas, o que se nos dá así a comer, en xeral, pois xa sabemos, non, cara onde nos leva. Vale, muchas gracias. Nada. Bueno, agora vamos coa última pregunta das pautadas desde os clubs e despois abrimos unha ronda aberta, se vos parece. Vanessa, outra vez, de outro club de lectura da Biblioteca Fórum. Hola de novo. No Club dos Luns o relato dounos para moito, pequeno pero intenso. Unha delas ten un pouco que ver co que falabas agora de detectar os sinais no entretemento, non? De que era importante o papel que xogaban os programas de entretemento e todo isto. A pregunta centrámola en que papel debe xogar ou pensas que debe xogar a formación en igualdade de xénero, pero tamén no ámbito xurídico e no escolar, en todos os ámbitos. Pois para min é fundamental, porque é o que nos dá unha ferramenta crítica para procesar o que vemos. Creo que todas as persoas, as nenas e os nenos con moita agudeza, e as e os adolescentes tamén con moita agudeza, non simplemente tragan as cousas, non teñen capacidade crítica para analizalas. Entón, moitas veces o que necesitan son ferramentas e marcos. É dicir, unha rapaza pode estar vendo Mujeres, Hombres e Viceversa, como podo ver eu subíndome polas paredes, en plan, pero que é isto? Ou pode estarlo vendo querendo ser, non, partícipe diso. A diferenza entre unha posición e outra marca ter un contexto crítico, non, ter a capacidade de analizar de xeito crítico as cousas que ves. Entón, para iso, a educación en igualdade é fundamental, non? A educación con enfoque de xénero, porque nos axuda a revisar pois todas esas cousas que se nos están presentando todos os días como normalidade, que ao final é a violencia máis extrema, non? Iso que a normalidade, non? É violencia para todo o mundo. Entón é fundamental, obviamente, pois, no resto da sociedade igual, non? O que pasa é que ás veces, cando vamos aos estamentos profesionais, está ben ter unhas ferramentas, pero se a persoa non está nun proceso de reflexión crítico máis profundo, pois ao final acabamos caendo no mesmo. Era o que vos dicía tamén da escrita, non? Autoras que ao mellor elas pensan que son feministas, pero empezamos a ler o que escriben e pois quedamos un pouco confusas, non? Entón, non é só que pensemos que é ter tamén unha experiencia de autocrítica, de reflexión máis profunda, de lecturas, de conversas, de contactos, de activismo, de relacionarnos con distintas persoas, de coñecer pois as situacións, non, un pouco máis de primeira mão, implicarnos no que nos rodea, bueno, son procesos máis complexos, non que simplemente un curso. E aí sí que creo que os centros de ensino están facendo un esforzo moi grande comparativamente con outros espazos, non, da vida laboral e demais, porque sí que bueno, pues hai moito profesorado que realmente está implicado en abrir espazos
tamén non só este modelo charla, cursillo, non? Senón que, como dicía, a reflexión sobre todas estas cuestións ten que partir tamén da experiencia, non? E do vivido, ter pois, persoas que nos permitan a través de dinámicas, a través de espazos de reflexión, non? Que aí Noelia é experta niso, que nos permitan pois, traballar, non só darnos unha conferencia sobre, non? Porque iso, bueno, está ben ter unhas ferramentas, digamos, intelectuais, pero que hai que traballar tamén a experiencia, o emocional, bueno, cousas máis complexas, non? Que por fortuna no ensino sí que se fan, pero non imagino eu a asociación esa de xuíces e xuízas de España facendo un curso máis autorreflexivo, non? Sobre os seus propios papéis de xénero, reflexionando sobre que cousas traen da casa, por exemplo, non? Que papéis traen adquiridos, e todo iso despois, obviamente, manifestase nos dictames que emiten, non? Eso xa non sei eu se se produce. Gracias. A dúbida era si se estaba tratando axeitadamente, non sei se se trataba así, Non pero creo bueno, que era sí. claro. Noelia sabe seguramente contestar mellor que a min, porque é o seu traballo, non? Pero é unha percepción que teño, sí que ás veces con moitas dificultades, porque, claro, os centros de ensino son como a sociedade, hai de todo, non? Pero sí que como colectivo, digamos, bueno, hai moitas iniciativas, non? Que están tomando moi en serio tendo os comités de igualdade, os comités de igualdade, bueno, hai unhas que son lideradas, ademais, por adolescentes e que toman o tema moi en serio e con toda esa paixón que lle botan a todo, non? Que a min sempre me resulta moi estimulante. Eu por añadir, o sea, totalmente como dices, María, e tamén que o ano pasado entrou que é obligatorio que todos os centros educativos teñen que ter un plan de igualdade, é dicir, que ahora mismo as leis de igualdade están facendo como algo obligatorio. Claro, que antes era como que quen tiña máis esa sensibilidade ou esas vivenzas, pois o levaba a cabo, pero ahora xa empeza a ser obligatorio e a formación en xénero cada vez está sendo máis obligatorio para traballar con grupos de adolescencia ou con grupos de personas. Entón, eu creo que o ensino que se vai ter que poñer as pilas, vamos. Que hai iniciativas moi chulas, como decía María. Entendo aí que eses plans que teñen como unha doble público obxectivo, por un lado o alumnado e polo outro o colectivo de profesorado, non? Porque foi algo que tamén me sorprendeu moito, bueno, xa abrindo a veda a que todo o mundo interveña, foi algo que me sorprendiu moito, o relato en sí, na súa totalidade, a min trasladoume bastante aos meus anos mozos tamén do instituto, somos máis ou menos dunha quinta, María, e levoume ali, non? Ao meu terceiro de BUP, ao meu COU, no que había escenas, pero casi calcadas ás que ti narras, non? De cousas que miras desde hoxe, desde a perspectiva de hoxe, non das crédito, non? De como vías eso e non o vivías desa maneira. E o profesorado, efectivamente, estaba ali, pero non estaba ali. Entón, supoño que iso sucedendo hoxe que ten que ser moi distinto, non? O profesorado está como moi activo nese ámbito. Sí, eu creo que é o que dicía, que non é, obviamente, pois seguimos tendo moitas situacións de violencia non na adolescencia, non creo que nin máis nin menos que antes, porque isto tamén é outra cosa que me irrita moitísimo, non? Este alarmismo, bueno, é que agora estamos poñendo aí atención, antes non mirábamos a ver que pasaba, entón que sabemos que violencia había na adolescencia. Eu sempre digo, bueno, pois eu mesmamente, sabes, vivín situacións de violencia de xénero na adolescencia e daquelas non se medía nada, ni se sabía nada, non? Pero, bueno, polo menos agora sí que está posta atención aí. Pois claro, como evolucionen as cousas son tamén situacións moi complexas, non é o mesmo ter pois unha familia que te apoia que non tela, non é o mesmo vir, por exemplo, dun contexto migrante onde xa estás exposta a unha violencia racista de toda a sociedade, non? Que xa te encasilla en certos papéis, e non estar nesa situación. Bueno, hai tantas digamos, liñas que se entrecruzan e no ensino entrecruzanse todas, porque
O beneficio do ensino público non é ese, que as persoas de moi distintos contextos acaban reunidas nun espazo no que teñen que convivir, pero, bueno, para o profesorado ten tamén as súas dificultades, xestionar estas cuestións, xa non falemos, por exemplo, do tema das agresións sexuais dentro das propias familias, ainda que hai unha obriga legal, tanto das instancias médicas como das instancias educativas, de informar, ás veces é moi complicado, de denunciar, é complicado pola propia seguridade da menor. Bueno, son situacións moi complexas e por iso eu creo que precisamente as persoas que estamos na sociedade rodeando todo iso e rodeadas de todo iso, temos unha responsabilidade moi grande, de poñernos do lado das vítimas, de escoitar as vítimas, para facilitar tamén o traballo de quen está despois atendendo na primeira instancia, para que haxa un ambiente máis receptivo e que facilite eses procesos que son moi complicados. Moi ben. Sira. Xustamente están aquí dúas compañeiras das que falamos do relato, docentes, e xusto onte contábanos unha, María José, que precisamente o asistir coa súa aula a unha charla con alguén que viviu unha situación de violencia, pois eso fai que o debate e a reflexión por parte do seu alumnado sexa moito máis intensa. Pero quería falar tamén da última parte do relato, esa que fai que xa non é parte do relato, sino que interpela a nós lectoras, primeiro as vítimas, de ser capaz de pedir axuda ou de recoñecer a situación na que estamos inmersas de violencia, a masa, que é silenciosa, que é a que realmente ten que actuar, aprender a moverse e non ir co rebaño e permitir todas esas accións. E logo un pouco quizáis o que se refería a compañeira Ana, ese ti, lector, home, mírate un pouco que estás facendo e se podes cambiar. Esa última parte gustounos tamén moito, que non deu tempo a comentar antes, ese falar os tres, non? Sí, claro, porque nestas situacións as tres partes están implicadas, non? E ás veces non nos damos conta de que podemos facer... A min sempre penso que ás veces non facemos nada porque pensamos que as cousas son moi complicadas e en realidade as cousas son moito máis sinxelas do que pensamos, non? Ás veces simplemente dar apoio a alguén ou cando estamos vendo unha situación actuando coa prudencia que sexa necesaria, intervir nela, ás veces non é tan complicado como parece. O sea, eu se vexo, como me ten pasado, vou coller o tren, hai unha rapaza que se ve que está borracha, non? Ese primeiro tren que vai de Vigo para Santiago pola mañá, un venres, e está cun rapaces e eu estou vendo actitudes extrañas, pois eu vou e falo con ela. Quero dicir, non é unha cosa tan complicada ao final, non? É andar un poquinho cos ollos abertos polo mundo, sendo conscientes de que podemos intervir no que nos rodea, non temos por que quedar simplemente de espectadoras. Eu creo que a maior parte das persoas están nesa posición, maioritariamente, non? Estamos un pouco de espectadoras, de non querer saber, de non querer implicarnos, de mirar para outro lado, e iso é o que permite que a violencia se perpetúe. No caso das e dos menores é evidente, non? Ninguén se quere meter porque, bueno, a ver, se inventou, se non sei que, e ao final é o que permite a impunidade, non? Entón, claro, para min esa parte final era moi importante polo que dicía, porque non quería que quedase simplemente nun relato autobiográfico, bueno, pois que acaba aí, non? Ti contaches a tua historia o que che pasou, xa hai moitos anos, non coa excusa de que, bueno, eso agora xa non pasa ou deixa de pasar, este tipo de enfoques, non. A min interésame non utilizar isto non para contar eu o que me pasou a min, que no fondo é irrelevante, non? Senón para que reflexionemos cada persoa dende o espazo no que estamos sobre que relación pode ter isto comigo, non? Que eu estou lendo. Esas recomendacións estaban xa no relato orixinal ou incluíchelas despois cando liberaches o relato, digamos?
Pois agora que o preguntas, eu diría que estaban que os incluín agora ao liberar o relato. Pero podemos comprobalo. Queredes que o comprobe? Veña, vou coller o libro. A ver. Vale. Mentras tanto, non sei se alguén quere preguntar algo máis. Non vos vexo a todos, teño que ir polas pantallas. Alguén quere preguntar algo máis por aí? Andrés, Tono, nada. Mon, nada. A ver, Este este é o libro. Me parece que aparezco como Ferrer. Sí. Sí. No sé si puedo hacer una pequeña Sí, reflexión. que nos confirme eso da recomendación, se estaba no libro na versión original ou despois xa vas ti. Paréceche? Vale, gracias. A ver, eu creo que o puxen agora na... Sí, engadino cando liberei o texto. Parecíame, pero xa non estaba segura. Vale. Agora, Ferrer. Sí. Hola María. Hola. Encantada de conocerte. Soy del Club Infantil Juvenil. Bueno, ya intervino antes Ana y entonces me preguntaba si tenía alguna pregunta. Yo, quizá no son preguntas, pero son un montón de reflexiones que me has hecho ver en tu relato. Me ha gustado muchísimo porque... pero independientemente de que es una historia con mensaje feminista, dado que trata sobre la violencia de género, pero a mí me ha suscitado su lectura muchísimas preguntas y muchísimas reflexiones, porque creo que hablas de cambios, creo que hablas de duelos. Ahora decías tú, no, quizá lo conté y no es tan irrelevante, me parece maravilloso cómo lo relatas, Y además, otra cosa que veo, que hasta en esta lectura veo como que es un proceso de crecimiento personal, ¿no? Creo que hablas de duelo y de verdad me pareció de una riqueza tremenda, porque no solamente ya eso, después cómo has sido capaz de entrar en el sentimiento de lo que es las personas, las ciudades, un poco esa soledad que puedes tener cuando llegas. Entonces es que me vi hasta reflejada en muchas de lo que tú nos cuentas, ¿no? Que me pareció muy, muy bonito. Y bueno, y aparte que soy también, como tú, de Vigo, que mucha gente dice que es horroroso. A mí es una ciudad que la he vivido de pequeña y ahora cuando vuelvo a ella, independientemente de ese caos, pues que me parece muy bonita. Pero quizá la lectura más grande que haría de todo, y perdonar un poco que no sé si me estaría alargando, es el que veo que verdaderamente pienso, ¿no? Si para ti, mi pregunta va por ahí, que de alguna manera yo creo que es como cerrar ese duelo que tú tenías por ahí pendiente. Bueno, primeiro, moitas grazas polos comentarios, porque creo que, como dicía antes, calquera cousa que se escriba ten que ser algo máis, non? Que, pois iso, que o mero relato biográfico ten que incluir, pois iso, elementos, non? Tamén do literario que nos axuden a, bueno, pois a pensar noutras cousas, non? O corpos, as cidades, todo iso. Ai, que se me foi a pregunta, a ver, que recupero. No, lo del duelo, lo que sí. te hablaba de que... Sí. Bueno, eu creo que se cadra iso máis a impresión da propia escrita do relato, non? Eu, como comentaba antes, non son unha persoa que, vamos a ver, que me vexa nunha narrativa de superación, non? De isto está superado, isto está superado. Por iso nunca conto, nin peso, nin mido, non sei nunca en que ano escribín isto ou outro, porque para min a temporalidade das cousas é un pouco diferente, non a marcan tantos anos, sino como esas cousas se van transformando noutras ao longo da vida, non? E como van quedando no teu interior. Nese sentido, eu creo que na altura na que escribín o relato non tiña, digamos, unha necesidade de superar, non, o que pasara, porque obviamente algo que acontece pois, os 15, 16, 17 anos, cando tes 30 e pico,
pois, home, si hai feitos moi traumáticos, non, que son moi difíciles de superar, pero, bueno, tiven moitas cousas positivas, non, que me axudaron a que isto fose máis que nada un aprendizaxe, non? É un aprendizaxe que sí que durou moito tempo, porque, como sí que explico no relato, custa moito traballo entender como chegaches a certas situacións, primeiro porque ninguén che explica, non? E segundo porque cara a ti mesma é moi difícil de asimilar, non? Que ti estiveches nunha situación de violencia, sobre todo polo que dicía antes, non? Porque a sociedade sempre está interrogando por que seguiches aí, como que tens que estar permanentemente, cando falas de certos temas, dando explicacións, non? E iso para min é unha capa máis de violencia que é difícil de procesar. Pero, bueno, a min axúdame que, como digo sempre, teño moi mala hostia, entón iso é algo que vexo como positivo, non? Para estes temas, que non me... Bueno, cando a xente pregunta cousas que non me parecen axeitadas, non teño problema tampouco en facelo saber. Entón, eu creo que é máis un efecto da narración do relato, non? De como está contado o relato, máis que eu tivese unha necesidade de, pois iso, de pechar, non? Un episodio, porque creo que ademais os episodios non se pechan, non? Integranse na persoa que ti és, e para min, por exemplo, foi un pouco extraño dicilo, non? Pero esta experiencia sí que me foi útil, entre aspas, para entender a outras mulleres, non? No traballo que levo facendo tanto tempo. Sí que me resulta fácil comprender a situación de moitas mulleres que están vivindo violencia extrema, por que fan certas cousas, e tamén adoptar unha actitude de non xulgar, porque este é outro problema aparte, non? Eu creo que a empatía e a escoita teñen que partir sempre dunha visión que non xulgue. E pode ser crítica, e podes dar a ver outras opcións, pero non podes tomar decisións por outras persoas, nin podes tampouco xulgalas cando están nunha situación de violencia, non? Entón, ata certo punto, vivir esta experiencia sendo tan nova, sí que me axudou, deume unha certa sabedoría, non? Iso non é algo que veña pola experiencia, creo eu, non? Porque, bueno, as experiencias en sí mesmas son o que son, pero sí veo máis polo proceso de reflexión, non? Por entrar en contacto tamén cos feminismos, con poder utilizar ferramentas, non? Que outras xa desenvolveran antes para entenderme a min o que pasara, e, bueno, despois xa integrarme no traballo con outras compañeras. Entón, no momento de escrita non era unha ferida aberta, pero, bueno, claro, no que se relata así, non? Porque é o propio momento, digamos. Bueno, y solamente otra pequeña, porque es que, bueno, te diría cantidad, porque he cogido un montón de notas. ¿Cómo terminas lo de cambiar algo que acontece cada día, cambiar a esencia da cidade, cambiar a esencia da vida? Me pareció precioso, porque verdaderamente que eso, creo que el ser humano está ahí, el poder cambiar, adaptarse a todo lo que está pasando, ya lo decías tú ahora también, en todo lo que hay que ver, en el cambio de la sociedad, un poco lo que es ahora el feminismo, otro tipo de personas que están con otro tipo de identidad, cómo está cambiando la sociedad en una parte y en otra, o sea, en tantas cosas. La verdad que me pareció un relato muy, muy, muy bonito. Te leeré bueno, más creo cosas. Que a xente que me lea así con asiduidade sabe que teño algunhas, non vou dicir teimas, pero sí que hai temas que percorren sempre, non? Este é un deles tamén. A sociedade na que vivimos é moi insistente en favorecer, pois, a mocidade, estar sempre, non? Sempre guai, sempre persoas novas, sempre... Claro, iso tamén é unha resistencia ao cambio. Realmente a vida é un cambio, non? É un irse transformando ata morrer, non? Entón, se non acompañamos ese proceso de alguna maneira, non nos afacemos a pensar sobre nós mesmas desta maneira, creo que nos facemos a vida moi difícil, non? Porque, claro, para quen vende produtos de cosmética, pois non interesa, non? Moito que pensemos nestas cousas. Pero, bueno, para min é unha das cousas que tamén na escrita está en vías de extinción, está noutras novelas, non? Tamén esta preocupación por iso, por ver como as persoas nos transformamos e nos transformamos tamén polas persoas coas que nos rodeamos, non? E ver iso como algo positivo, tamén o que dicías ti, pois
os corpos tamén se transforman, non? Os corpos tamén son unha construción, non? As identidades tamén se transforman, e, bueno, ter unha visión máis orgánica, non? Máis da natureza das cousas. No, pero es que a veces lo más difícil es darse cuenta de ello, ¿no? El darte cuenta, el darte cuenta. Bueno, muchísimas gracias, no ocupo más espacio, gracias, muchas gracias. Y encantada de conocerte. Igual. Bueno, pois podemos ir pechando xa porque van ser as 7:30, estarás agotada porque, bueno, además, darche as gracias pola túa xenerosidade, por compartir este momento con nós. Ai, non, eu encantada, ademais, con esta organización que tivestes de cada quen coas súas preguntas, bueno... Con un relato autobiográfico así, con unha cousa así, ten que ser como moi cansado de expoñerse así desa maneira, e moi de agradecer todo isto. Bueno, cando os contextos son de acollida non é moi complicado, xa temos outros nos que hai que sacar as luvas de boxeo, xa están para outros espazos. Bueno, pois podémoslo deixar aquí e a ver se nos vemos próximamente con algo. Anímovos a todos a compartir as vosas fotos nas redes sociais para desconfinar a lingua, na campaña das bibliotecas municipais. E nada máis, podemos dar un aplauso a vos tamén.